Este inverno será un pouco diferente para os nenos e nenas da Escola Unitaria de Aralde. Despois de moitos anos de reclamacións de nais, pais e avós, o Concello de Vilagarcía instala unha cuberta no patio do centro escolar. Por lo menos los niños van a poder, estos días que medio llueve, estar fuera y a la recogida y la entrada, pues no mojarse y andar entregando rápido y corriendo, pues que se encharcaba todo e incluso entraba el agua para dentro. Así que, pues ahora toca disfrutarlo. A obra foi financiada íntegramente polo Concello de Vilagarcía. O investimento superou os 20.000 euros. O investimento, pois, algo máis de 22.000 euros, porque, pois, houve que realizar o proxecto. Hai que facer unha estructura, hai que facer as canalizacións e o custe supera os 22.000 euros. É unha inversión importante para que son as obras, isto excede das labores de mantemento que ten que facer un concello, evidentemente, isto xa é unha inversión nova. Dende o Concello reclaman que o proxecto era competencia da Xunta de Galicia e que tiveron que asumir todo o investimento ao negarse a participar a Consellería. Debería haber sido asumida pola Consellería de Educación, non fomos quen de que nos deran ese visto bo, tampouco se cofinanciou como outras inversións que se fixeron nos centros educativos e ao final ten que ser o Concello pois o que satisfaga esta demanda dos paisenais. O Concello tamén carga contra a Xunta por deixar de lado as escolas rurais. Pois unha intencionalidade moi clara por parte da Consellería de Educación de non investir nas escolas unitarias, de non investir no rural. Creo que é unha política errada, considero que non podemos vaciar o rural, non podemos deixalo sin servicios e se permitimos que pechen as escolas unitarias, eso que estamos provocando. Con esta cuberta, os escolares non só non se mollarán ao entrar e sair da escola, senón que poderán sair a xogar ao patio os días de choiva. A Unitaria de Aralde é unha escola que goza de boa saúde e agárdase a matriculación de máis de 20 alumnos no vindeiro curso.